Voulles ler uns versos, un poema longo en seis treitos, se pode titular Fuxida e persecución de Martiño Ferreiro Álvarez e está asinado en Quireza o 13 de agosto de 1936. Pido desculpas de antemán, a transcripción foi complicada, da morea de palabras que lles vou ler, hai dúas, non les vou dicir cales, hai dúas que nos foron verdadeiramente difíciles de transcribir. O máis, penso que está máis ou menos atinado. Comeza titulándose Na miña huida. Escribiu Martiño Ferreiro Álvarez cando o fascismo o tiña sinalado na súa listaxe negra. O agocho da pena da Moura, o agocho da súa casa familiar en Quireza, tivo azos e tivo cabeza aínda para rimar uns carreiros. Na miña huida. Eu non tiña medo, estaba tranquilo. Catando noticias eran de sosego, eran favorables para as forzas do goberno. Chegou o meu irmán e don Marcelino, que rayo faz? Veñen dicindo de Barcelona tomando noticias, e de Valencia non ten desperdicio, e tamén de Madrid son polo estilo, pois toma precaucións. Lárgate axiña, que se te pescan non che valen noticias, se ti non queres darllas aos mortos da familia. Te esconchan o mismo ca unha sardiña, recoño, dixen, pola conta miña, logo tiran a daros da carabina. Vístete de cura ou ama de cría, dixo don Marcelino que lle parecía, antes que nada, non perder tempo había. Non será para tanto, dixen ao paso, ou xa están aí cerrando o meu paso. E tomando o tempo salida lixeiro, fomos escorríndonos do noso rueiro. Tomamos por rumbo os 4 camiños, falamos o paso con algúns veciños. Antonio decía, vamos a Teixeiro, te metes na casa ou no regueiro, pero eu non me chista iso de Teixeiro, pois cando me sigan ali van primeiro, e non queda a casa nin o regueiro, sin que os remexan como a un badueiro. Así que, desechado eso de Teixeiro, don Marcelino propoñía un voo, non está mal, a ver como estou. Así estábamos nestas reflexións, aparece Oliveira, dá 4 razós, todos boca abaixo parecen vos. Marchamos con el, sen dicir chitós, a casa do compadre, home dos vos. Ali sempre hai boas proteccións para quen precisalas nestas ocasións. Chegamos ali, o que tal para nós, había de todo, todo do millor, hasta unha radio que era do condutor. Daba noticias de Portugal e da local estación, pero algo era algo, naquela ocasión non ían darnos partes da dirección. O amo da casa é bon home de ben, sin desmerecerlle a señora tamén. Todo naquel fogar debe andar ben, así o estaba de requechupén. Hasta un viaxe salido tan ben que fixo Oliveira no Mercedes que ten, burlou a fascistas e guardias tamén. Todos saludando con aquel oquén. Por aquel seu gorro ceñido na cen, mismo parecía portugués de ben. Non eses da radio, de mentiras 100, falsidades 1000, inventadas tamén, eses portugueses non son homes de ben. Na persecución. Empezaron polo barrio, ao nel non aparecer, foron a leira grande de Antonio, como xa habíamos de supoñer. Desplegaron as súas forzas en grupos para darme caza. Ignorantes nós non botáramos contas, levache desa gran calabaza. Dixeronlle Antonio, usted el diga, pero señor, si yo non lo sé. Por detrás facíalles en pipa, por si acaso vos a mercé. O meu pequeno mostrando 2 duros, para ti si nos dices onde está. Meter a un rapaz en estes apuros, para facerlle a seu pai delatar. Dicídeme agora que xente será, quen pretende engañar a un neno pro millor a seu pai matar. Merecen aprecio de quen teña sentimento? Dicía meu irmão, si te collen non quero nin sequera pensalo, primeiro os osos che molen e a viaxe a Coruña non das acabado. A Costilla dicían que nesta ocasión, si alcance me daban como era deseo, non valían choros nin rogos o ceo, quedaba viuda sin consideración. Ela ofrecía unha vela ao Santo Cristo con grande e fiel devoción. Entereime eu daquel compromiso e rompín o pronto toda a obligación. Non estou para Cristos nin outras figuras da superstición. Dille a esa xente toque o violón, que cando gañemos será o trombón. Despois deste intento sen resultado, cambian a marcha pro outro lado. Van a Pontevea a toda presa, tampouco está, seguen a Quireza, ali toda a xente estaba asustada.
Aquela vecindá non se mete en nada, sabían ali todos que eu non estaba, senón inda moitos me daban a capa. Cercaron a casa ás 3 da mañán, entraron a todo hasta donde hai un San Antonio que ten miña nai. Fora regalado en Santiago meu pai no siglo pasado algúns anos hai. Péndelle un milagro o santo chofai, tanta confianza niso ten miña nai, que sabía non estaba na cama deixouse estar. Ela oía o santo, aquí non está, durme tranquila, nadie con el dará. A miña irmán o policía dicía, va, estou convencido que aquí non está usted moi serena e la verdad es una lástima, le traíamos acá, soy sobrino de Ferrín, una documentación para entregársela para su salvación. Con ella le digo, pase a Portugal. Miña irmán, cara moína, non está mal, é boa lástima, pero non está. Se chega por aquí, se lle dirá que ustedes por seu ben viñan a buscar e moitas gracias se lle temos que dar. Váyanse seguros que si por casualidad aquí el chegase, a usted se lle avisará. E cando se foron, pra foderte, capitán, 24 pra protexelo, xa, inda vos parto unha chispa sin chegar. Pensades que aquí somos tontos, espera sentado alá. Algúns veciños facían ya fija coas mans, meallaban os gatos, ladraban os cans, as vacas na cuadra bramaban, mu. E despois enteráronse, estaba en Portugal. Mira, home, tanto sigilo para saír tan mal. Quireza, 13 de agosto de 1936.